no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas, damos a benvida ao último informar deste ano 2017, no que o temporal e a proximidade de Noitevella están a facer que se encareza o marisco e o peixe. Faremos tamén balance dos tránsitos portuarios na comunidade autónoma, que volve liderar o Porto de Muros. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. Escaseza de marisco e peixe ás portas da Noitevella por mor do temporal, o que fai que moitas especies xa se estean a encarecer. A Consellería do Mar investiu preto de 700.000 euros nos pantaláns do Porto do Xufre, que dan servizo a unhas 300 embarcacións. Muros volve liderar o ranking de embarcacións en tránsito nos portos deportivos de toda Galicia. A 3 días de Noitevella escasean nas lonxas e prazas abastos algunhas especies de marisco por mor do temporal. Camarón, centola, percebe ou cigala son algunhas das especies con máis saída para fin de ano. A mellor salida que ten o camarón, o percebe, a centola e a cigala. É o que máis salida ten. A ameixa, como hai todo o ano, é máis asequible de precio, non aquelo, pero o que máis dispara son esas especialidades. A alta demanda destes mariscos para as festas súmase a escaseza deste ano por mor do temporal, que mantén a boa parte da flota amarrada. Un temporal grandísimo, casi non hubo nada. O pescado anda carísimo. E marisco, eu teño moi pouco porque aínda hai sobras. Hai sobras do día de noite boa. E marisco teño moi pouco. Pero, bueno, nin pescado nin marisco. Ayer hubo moi pouco, non? Que o temporal este está casi todos os barcos amarrados. Tevella vai a andar todo caro, O pescado é máis o marisco. Porque esta semana xa vai a ser unha semana de escasez de todo. Con este temporal, máis ou menos estamos como Navidad, pero non sei o que pasará a partir de mañán, porque, claro, se o temporal sigue, vai encarecer un pouquiño. Está subindo, está máis alto. Fin de ano sempre sube máis porque comprou o restaurante para as cenas de fin de ano. Sempre sube un pouquiño máis todo o marisco, todo máis que a Nochebuena, un pouquiño máis. Aínda así prevese que algunhas especies que se traballan ao abrigo, como por exemplo a ameixa, manteñan o prezo bastante estable. Ten a ameixa, como hai todo o ano, é máis asequible de precio, non aquelo. A ameixa eu penso que se manterá, Con estas previsións, son moitos os consumidores que optan por encargar con antelación as viandas previstas para os menús de Noitevella e Aninovo, aínda que polo momento non se pode garantir a abundancia de marisco. Claro, veñen a encargar, pero non podese darlle cousa fija porque o tempo non nos axuda. Encargar a xente está encargando, agora a ver se hai. Pero encargar está encargando. Este ano foi mellor que o ano pasado, Vende as ventas mellores. Sí, encarga sí. A levar non porque esperan o último día, porque a verdad que ainda acabamos de ser Nochebuena. Pero a encargar sí. Estou mirando, sí, quero mirar a ver o que hai. Sigo o que haber, despois collo, compro. E se é un precio bastante razonable, pois sí, estou mirando que hai aquí cousas moi bonitas. Iso que baixou un pouco, polos precios que estou mirando aí, penso que algunhas cousas xa baixaron algo de precio, sí. Aí o lenguado noto xa máis barato. Teño, xa comprei. Que pensa poñer? Marisco, sobre todo, e peixe. Os precios están caros. Agora nesta época é normal.
Bo balance da campaña de Nadal do Percebe, que na semana de Noiteboa acadaba un prezo máximo de 160 euros. Nesta semana os temporais fixeron que non se puidera coller tanto nin de tan boa calidade, pero aínda así o prezo medio sitúase en torno aos 40 euros. No Percebe, como esperábamos, os precios axudaron moito a semana pasada, sobre todo. A semana pasada axudou o tempo, axudou que se pudo coller un pouco mellor de calidad, as fechas. Bueno, o precio foi desde 150 ou así o máis caro, ou 160, e chegou hasta 28 euros, o cal ao mellor estamos falando dunha media que é o que máis importa cando é así, porque non todo é bo o que colles, é unha media de 40 e pico de euros ou así por mariscador por kilo. Prezos a alza favorecidos polo desabastecemento do mercado nestas datas, nas que o Percebe se converte nun dos produtos máis demandados. En estas fechas, ao haber menos Percebe, o normal é que vaga máis, pero xa non falamos con respecto á nosa cofradía, senón outras cofradías onde tamén o mal tempo tampouco lle axuda a ir traballar, e despois que, polo que xa temos comentado, este ano xa non esperamos unha boa cosecha de Percebe porque non axudou moito o que é o tempo, a meteoroloxía, o que é non houve chuvias que a nós nos influyen, se afectan moito, non houve mal tempo tampouco de xeito, e entonces entre unhas e outras cousas non só a nosa cofradía, sino todas están queixando de que o Percebe que non reúne unha calidad que nin tampouco cantidad que se esperaba. A confraría da Guiño pecha así un bo ano grazas a especies como a navalla ou o ourizo, con excepcionais resultados que levantaron o balance do Percebe, máis frouxo que en campañas anteriores. O ourizo este ano foi un campañón. Despois o que é a ameixa, houve a ameixa máis ben, repuntou un pouco máis a ameixa roja nas concesións. No Libro Marisqueo houve un poquinho máis de roja tamén. E pois a navalla tamén acadou unha media boa de bons precios durante todo o ano. De feito, ora a navalla está indo ora a 20 euros estes días e a ameixa non repunta tanto como outros anos, pero bueno, a roja, por exemplo, está sobre 15 euros, agora baixou a 10 ou 11 euros estes días, o cal non esperábamos, pero bueno, dentro do que cabe, pois vamos xuntando un bo fin de ano. A Consellería do Mar investiu máis de 700.000 euros na construción de pantaláns no Porto do Xufre, que xa dan servizo a unhas 300 embarcacións. A Xunta de Galicia, a través da Consellería do Mar, vende investir preto de 700.000 euros na construción de pantaláns pesqueiros no Porto do Xufre. Uns traballos xa finalizados que darán servizo a unhas 300 embarcacións de terceira lista. Esta mellora súmase a outras que xa se levaron a cabo no citado Peirao, coas que o patrón maior da illa se mostrou satisfeito. Antiguamente tiñamos 288 embarcacións, agora temos casi 330 neste novo traslado que se fixo, mellorouse a iluminación, mellorouse o aparcamento de coches, mellorouse tamén unha rocha que había aí que estaba interrompindo a navegación, balizouse outra, e se puxose un aparcamento de bicicletas, a xente está contenta por o novo traslado e mellora deste pantalán. A conselleira do Mar, Rosa Quintana, visitou o Xufre acompañada polo delegado territorial da Xunta de Galicia na provincia, o presidente de Portos de Galicia, o alcalde do municipio e o patrón maior. Quintana destacou que a Xunta seguirá a avanzar no seu compromiso de ordenación do Peirao do Xufre. Foi unha obra de máis de 700.000 euros, pero que lle dá solución de atraque a máis de 300 embarcacións. Eu penso que, como comentábamos co patrón maior, toda a flota de terceira lista queda xa arreglada, e agora pois temos xa en licitación outro compromiso que tiñamos adquirido de darlle tamén pantalás de atraque a todas as embarcacións da cuarta lista, as embarcacións que se dedican a traballar nas bateas de mexillón. Está xa en licitación, eu espero que o ano que ven podamos empezar xa cas obras e que tamén finalicen tan ben, por o menos, como acabaron os da terceira lista, non? Cabe recordar que estes traballos xa se encontran en fase de licitación e contarán cun investimento do arredor dos 4,4 millóns de euros contemplados nos orzamentos de Portos de Galicia xa aprobados para o vindeiro ano 2018. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón.
Muros volve liderar o ranking galego de embarcacións en tránsito nos portos deportivos, seguido de Combarro e Baiona. Estes datos foron presentados polo presidente de Portos no balance anual. O presidente de Portos de Galicia presentou os datos referentes ao balance anual de embarcacións en tránsito que pasaron polos portos deportivos galegos. Unhas 8.700 embarcacións deste tipo recalaron na costa galega. Para nós, para a Consellería do Mar, para Portos de Galicia, son unhas cifras alentadoras, son unhas cifras que, digamos, que respaldan, que recoñecen ese traballo de promoción da náutica que a Xunta leva desenvolto nos últimos anos e no que son os actores primordiales o conxunto dos portos deportivos que ou ben empresas xestoras ou ben os propios clubes náuticos dirixen ou xestionan, non? Na súa intervención, o presidente de Portos de Galicia sinalou que o porto que maior número destas embarcacións recibiu foi o de Muros, en A Coruña, seguido polos de Combarro e Baiona, respectivamente. O porto con máis número de tránsitos foi o porto de Muros, con 1031, seguido do porto de Combarro en Pollo, con 839, e o porto deportivo de Baiona, con 639. As Rías Baixas convertéronse este 2017 na zona da comunidade que rexistrou un maior aumento desta actividade con un 9% máis que en 2017. Cando falamos do espazo das Rías Baixas, o 7% de Galicia se incrementa en 2 puntos máis, nas Rías Baixas foron un 9% e no número total de embarcacións en esta zona de tránsitos, en este caso, chegaron aos 673. Durán amosou na súa comparecencia a satisfacción polos bos datos e xustificounos como a consolidación dunha importante actividade que supón un impacto económico non só para o sector portuario, senón tamén para o conxunto das vilas que acollen instalacións náutico-recreativas. Seguimos a falarlles de portos, esta volta na Pobra, onde o presidente José Juan Durán visitou algunhas das obras de mellora acometidas nas instalacións portuarias. Ademais da reposición das travesas de madeira dos pantaláns, Portos de Galicia acometerá a mellora do saneamento dos pilotes das estruturas flotantes. Esta actuación súmase á pavimentación da vía de acceso ao porto que se acometeu durante as pasadas semanas no primeiro treito e que terá continuidade. É unha actuación moi necesaria, queda pendente porque non está en perfectas condicións toda a estrada, pero, bueno, desde logo que foi moi de agradecer que se tivera en conta a reclamación e se levara a cabo e iso que quede pendente de cara ao futuro completar no resto do tramo, non? E tamén que seguimos aí pendentes de chegar a un acordo co alumeado do aparcamento para facernos con mantemento e a ver se podemos tamén facer unha renovación das luminarias e facerlas máis eficientes desde o punto de vista enerxético, co cal, bueno, daríamos un servicio que, como comentamos na reunión que tivemos co presidente, pois é un servicio que é para toda a ciudadanía, non é un servicio portuario, non? O aparcamento utiliza, como sabemos, pois todo o mundo. Pero estas non son as únicas melloras que afronta o Porto Pobrense, xa que está en fase de contratación o novo peche do peirao comercial. Que se vai a contratar nas vindeiras semanas o que é o novo peche do recinto comercial, de acordo as directrices do Código PBIP, que é o Código de Protección de Buques e Instalacións Portuarias. Tamén en fase de tramitación está a realización de dragaxes en varios puntos do interior da dársena, que ademais de incrementar o calado, permitirían trasladar os áridos retirados ás autorizacións da confraría, incrementando notablemente a produtividade. E estamos tramitando a petición da Cofradía de Pescadores pois unha serie de dragaxes nestas dársenas. As dragaxes, aproveito para comentalo, bueno, pois teñen sempre unha tramitación longa, porque hai que facer unha serie de trámites coa administración medioambiental, pero, bueno, estamos facendo, evidentemente é unha petición absolutamente lóxica e necesaria ganar calado nunha serie de puntos destas dársenas. E, bueno, eu agardo que durante o ano que vai a entrar este moi avanzada a tramitación e, se é posible, digo durante o ano, non en primavera, pero durante o ano se pode iniciar algúns desos traballos de mellora de calado, non? Antigamente aquí tiñamos uns areos e eran produtivos, incluso este ano nos deron un permiso excepcional para quitar aquí, e o que queríamos nós é iso, matar 2 páxaros dun tiro.
sacar o areo daqui para que os barcos teñan poder salir e entrar sin ter problema de que se están cargados, marea baixo e tal, e nós ter unha área que é moi boa, que produce, que ten moita semilla, e sacala para as outras praias onde podemos traballar todo o ano. Nós entendemos que aquí a ameixa dentro da dársena que é moi difícil porque é moito papeleo para poder traballar, tendo as nosas autorizacións, pois é mallado. Eso sería o ideal. Pois así chegamos ao remate do noso informar desta semana que xa teñen disponible na nosa página web canalriasbaixas.tv. A nos tan só nos queda despedirnos desexándolles moi feliz ano e lembrándoles que estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Ata entón. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.